Nos volvemos ao barrio da Ponte, en Lugo, para saber máis da detención dun mozo por roubar encapuchado en varias vivendas. Antonio Mosquera, polo que escoitábamos antes, unha veciña pillou na hallada. Iso que contamos antes, compañeiros, que foi o veciño que saiu correndo atrás do ladrón, que o colleu, ese foi o ladrón que detiveron, pero aquí nos trouxo Marisa, compañeiros, para coñecer a María Ángeles, que foi outra das persoas que roubaron aquí. E quería preguntar como foi todo este tema, porque isto foi de madrugada, non? Sí, ás 5 menos cuarto, máis ou menos. E estabas na casa. Estaba na cama dormindo. Imaginade, compañeiros, a situación, estar dentro da casa dormindo e de repente que che entren os ladróns e ti, ainda ben que no momento non te decataches, non? No, eu entereime porque empezaron a ladrar os cas, bueno, dunha forma moi, bueno... Moi exaltada, pouco normal para a hora que era. Imos contar o que fixeron porque María Ángeles imos camiñar. Marisa, vente con nós. Antes dicíasme que os ladróns, lóxicamente, compañeros, porta pechada, os ladróns saltaron por aquí. Aquí é a veiga dun veciño que está a monte como vedes, metéronse por esta veiga, saltaron aquí, eran dous compañeiros e saltaron daqui para baixo. E despois foron por aquí, non? María Ángeles, vente con nós. Foron, intentaron, aquí que tes? Aquí, pero esta non é a casa. Aí teño unha chimenea, e, bueno, libros, coleccións de libros de hai moitos anos, hai uns sofás... Estamos que está a persiana baixada, estaba como agora, e a ventá pouquiño aberta, eh? Estaba, a ver, estaba, bueno, esa estaba máis cerrada. Esa estaba máis cerrada, pero bueno, se a empurran, poden entrar. Pero bueno, non estaba moi subida. Metéronse por ali, e aí roubaronche algo? Nada, nada, que eso non hai nada de valor aí. Nin darían sacado tampouco, Saíron de aí, compañeiros, viñeron por aquí e empezaron a subir as escaleiras. Sí. Arriba está a vivenda, compañeros, imos subir, aquí está Willy, un can, que foi o que empezou a ladrar, guau, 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 porque empezou a escoitar barullo de pouco frecuente, e aí está outra cadela que, como se chamaba? Noa, que empezaron a ladrar. Imaginade a situación, compañeiros, 5 da madrugada, os cans empezan a ladrar e os ladróns viñeron por aquí. Sí, pero os cans estaban dentro. Os cans estaban dentro da casa, compañeiros, pero seguramente empezaron a sentir algo, empezaron a ladrar. Os ladróns viñeron por aquí. Sí. Por aquí imos chegar á casa, compañeiros. Vale, esta é a casa. Imos parar aquí un segundo. Chegaron aquí, compañeros, para aquí un momentiño, María Ángeles, ponte aquí un momentiño fora. Chegan aquí os ladróns. Aquí, isto non estaba así, isto estaría pechado. Estaba a persiana baixada. Persiana baixada e a ventá lixeiramente aberta, pero un tris. Para que entraran os cas e saliran, para que pudieran entrar os cas. A pesar de que estaba a persiana baixada, foronse arrastrando como se fose unha serpe e entraron. Sí. Entraron aquí que te la cociña. Sí. E aquí que fixeron? Pois aí levaron un joyero. Foron ali, imos ir ao caixón. Chegaron por aquí os ladróns, imaginade María Ángeles dormindo, os cans guau, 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 a porta estaba pechada para que vexades a fotografía de como estaba a situación e empezan a revolver todo isto. Colleron daqui un joyero, Vale. daqui outro, colleron unhas gafas e outras, estuche de gafas con 3 relojes. Vale, é dicir, colleron o que puideron. Unhos relojes que estaban aquí. Levaron reloxos, levaron xoias, pendentes e cousas así. Sí. E levaron cartos ou algo? Nada, cartos non levaron. Nada, aquí había unha caixa en forma de camiseta. Como de lata, unha caixa de lata e levarono todo. Sí. Que tampouco non sei se eran cousas de moito valor ou non. Máis sentimental que outra cousa. Nada, cousas destas, mira. Antes de acabar a conexión, ti sentes aí os cans ladrando e decides baixar, 5 da madrugada. Cando baixas, que te atopas aquí? Pois encontro unha porta pechada, que normalmente sempre queda aberta, encontro unha corredera aberta, e delatoume, a ver, isto foi o que me deu que pensar. Unha lanterna, compañeros. Atopa unha lanterna que estaba guardada no caixón e la atopa en riba da mesa. E entón di, ui, isto é raro. Sí. E nese momento... Fume pensando para arriba na linterna, indo para arriba para a habitación outra vez, para, bueno, pois empezaron a ladrar os cas tamén outra vez. Entonces asomome ao meu balcón da miña habitación e saliron por debaixo da persiana. Víchelo sair. Sí, os dous, sí. Estando ti arriba, víchelo sair pola ventá, que saían, e que viches? Eran dous homes encarapuchados? Sí, de roupa oscura, e botaron a correr. levaban capucha posta, e pararon naquela mesa pequena que teño fora, que aí deberon coller para agardar, deberon facer o que colleron, Apañaron e non aí. volvín a ver máis. Chamei a policía. Chamaches no momento a policía. Sí. Ainda ben que no momento no que eles estaban dentro non te deches... Bueno, supoño que mellor que non te deches de gol, porque mellor che entra, non sei, decir, bueno, víchelo xa no momento no que saían, pero vaya susto, María Ángeles, A verdad, pois non collín, porque ao non verlos aquí me houberan impactado, quedaríame trauma. Pero bueno... Mellor así, de chegar aquí, non ver nada e despois velos fuxir. Pero como fora, os cas que me gardan, porque os garras dan alarma, pois a verdade non... Boa axuda aos cans tamén, que seguramente
a alarma que deron os cans fixeron que eles se precipitasen e marchasen. Compañeiros, non é pouca cousa que che entren na casa cando estás ti dentro, non é pouca cousa. Non sei se tendes algunha cuestión. Non, penso que entrarían, chegarían arriba. Ti crees que continuarían para dentro? Se non chega a ser polos cans, chegarían até o teu dormitorio ou algo. Vou poñer o alto-falante. Marisa, chégate aquí. Non sei se queredes preguntar algunha cousa, algunha cuestión. Nada, estamos precisamente falando da, digamos, incertidume e damos a inquedanza de vivir así porque se fala dun ladrón que foi presuntamente collido, pero o non saber do seu cómplice ou outros cómplices que anden por aí, pois que, claro, nos entendemos que viven con certo medo, non? É verdade, Marisa, chégate aquí. Imos apartar isto para que se vexa ben a Marisa. É verdade que se di que a un sí que o detiveron, aínda que quedou libre con cargos, o outro, pois non se sabe. Non se sabe. Seguides con medo? Xa solicitamos máis presencia policial e seguimos con medo, claro. Sí. Sobre todo, Antonio, porque entendo persoa, que... Sabemos algo, comentouse algo de... Din algo deste plato, Sí, no, compañeiro, comentaba Antonio que, claro, Marisa conta a súa experiencia porque foi unha das vítimas, pero polo visto anteriormente xa houve outros episodios semellantes, entón entendemos que non é unha cousa puntual. É unha boa pregunta, houve varios, porque está o de María Ángeles, está o do veciño de... a veciña de Marisa, e houve máis casos por aquí, non? Sí, empezaron o martes, que eu sepa, empezaron o martes o día que me entraron a min. Entraron aí, estiveron nunha terraza, abriron onde gardan o gasóleo, saliu o dueño e saltou unha terraza bastante alta, Sí. Roubaron nun maletero dun coche, dun Audi, un ordenador con cousas de traballo. Roubaron unha furgoneta que tiñan roupa de mercadillo por valor de 3.000 euros. Carai. Sí, esconderon os sacos de roupa aí arriba nunha casa que están reformando. Pois sí que houve varios... Ladraron os cas tamén, deron alerta. Todos de madrugada. Sí. Veño con Marisa. Na casa que está en obras. Claro, aí foi a roupa. Onde agardaron o botín nunha casa que está en obras. Sí. Foi o seu agocho. Sí. Algo máis, compañeiros? Nada máis, Antonio, que o gallá, pois, atopen os responsables e se faga a xustiza e mandamos de todo o ánimo e o noso agradecemento pois, a estas mulleres por contarnos o que están a vivir no barrio da Ponte. Grazas, compañeiro. Graciñas. Bicos, a vos, compañeiros. Chao.